O marco incomparable do Porto do Freixo dará cabida á primeira feira náutica que se desenvolverá entre o 1 e o 3 de xullo en Outes. Trátase dun evento de dinamización territorial, turística e económica, que non vai dirixido únicamente aos profesionais do sector, senón tamén ao público en xeral, que poderá disfrutar das numerosas actividades divulgativas, culturais e lúdicas que integran o programa. Está dirixida pois a un público generalista e o que intenta é que xente chegada de todas as localidades nos visite, pero tamén a un público profesional, a todas esas empresas, profesionais de negocios vinculados ao mar desta zona que teñen un pasado, un presente ou un futuro na comarca e que queremos que utilicen esta iniciativa para facerse ver e para poñerse en valor. Ademais da feira sectorial con gran presenza de empresas locais, o programa incluirá charlas, visitas e roteiros alternativos, co fin de dar a coñecer o patrimonio marítimo da zona. Entre os principais eventos destaca a mostra de embarcacións tradicionais ou o obradoiro de carpintería de Ribeira, entre outros. Para amosar o noso enorme patrimonio vinculado ao mar, non? O patrimonio que une a Outes e particularmente o Freixo, este Porto do Freixo co mar, non? Bueno, por eso imos tamén ter a colaboración de Culturmar, a Asociación Galega por a Cultura do Mar, que vai a organizar, entre outras cousas, un encontro de embarcacións tradicionais, vai a organizar charlas, palestras, actividades, así como contamos tamén coa colaboración da Galcaria, a Asociación Galega de Carpintería de Ribeira, que mesmo vamos a tentar que traia un barco para ensinarnos in situ como se facían e como se reparaban os barcos de madeira de forma tradicional. Como complemento haberá tamén concertos e degustacións gastronómicas. A actividade está organizada ao abeiro do Galp Seo de Fisterra, Ría de Murosnoia. As empresas ou entidades interesadas en participar poden achegar as súas propostas a través do correo alcaldía@outes.gal.